cen mil estrelas de non telas e buscalas, de arrincar mala erva, de aguardar pola xustiza, de ver xente que... Desde Galicia Libre este ano estivemos comprobando que había moitísimos problemas para gandeiras e gandeiros galegos. Entón, hoxe quixemos falar coa nosa gandeira favorita, que é María Osorio, que ten unha explotación aí nos Ancares, e que nos vai contar un pouquiño como está a cuestión, como ve ela, desde o punto de vista de afectada, e cales son as causas e as solucións posíveis que poden ter esta problemática que está afectando ao noso agro. Hola María, que tal? Hola, ben. Ben, contanos María, como empezaches como tes unha explotación nos Ancares, és unha persoa nova, é bastante raro, non, hoxe en día que alguén da tua idade teña explotacións, ande con ando, vamos. Bueno, pois eu é un pouco por herdanza familiar, porque pois anteriormente estaba meu pai incorporado e xubilouse recentemente, xa fai uns cuantos mesiños. A súa vez, el tomou o relevo pois de seus pais e un pouco pois eu dinlle continuidade a el no presente. Entón, nestes momentos, pois estou incorporada tampouco fai de moito tempo, de uns cuantos meses, e pois herdei as vacas que había na granxa, que había na casa, e metín outras cuantas vacas máis, pois ca intención de ir aumentando pouquiño a pouco. E, e é un pouco así, a grosso modo. Cantas vacas tendes en total? Explotación grande ou pequena? É unha explotación estándar familiar galega, das que hai estándar, é dicir, soportamos as vacas que pode haber en 20 hectáreas, que é o que ten, entón agora hai menos carga gandeira da que poderíamos chegar a ter por ese motivo do relevo, e a idea é ir aumentando pouquiño a pouco a carga gandeira, así que tamén eu me vexa un pouquiño máis rodada, entón agora mesmo están as 13, creo, 13 que quedaron da casa, rubias, cruces de rubias con limusinas, e unhas 9 vianesas que comprei. Mais ou menos son as que hai agora mesmo. E chove abondo, non? Sí, o que pasa é que estamos nun momento en que, o que dicías tú, complicado é que casi non das vivido das 30 vacas estándar que había nunha casa que máis ou menos iba dando pa facer as cousas, pa facer inversións, que sobre todo aquí nestas casas o que se fai é invertir moito do diñeiro e do traballo que vas facendo, volves a invertir, é máis ou menos a rutina. Antes conseguíase, eu creo que facer as cousas máis folgadamente, e agora está complicado, entón por iso nos encontramos pois, que a xente tamén porque o propio sistema o incentiva moito, a xente intenta sempre aumentar carga gandeira, aumentar hectáreas e todas estas cousas. Pero estamos nunha pequena encrucillada porque temos varios factores que nos están facendo de barreira. Aquí, nos Ancares, un dos factores é o tema do despoboamento. Eu non podo meter unha carga gandeira superior á miña capacidade de traballo, porque non hai xente nas aldeas, non hai... É dicir, o traballo que había antes nas casas labregas soportábano moitas persoas, hoxe moi poucas, entón non das chegado a facer todo o que tes que facer. Claro. Porque pensa que non só tes que atender as vacas, tes que manter as fincas limpas, tes que, facer máis traballo. Claro. Entón, aumentar carga gandeira, pois non sei se é tampouco, polo menos no meu caso. Obviamente, cada caso é un mundo, no meu caso non vai ser solución. Oxalá que se pudese seguir vivindo pois do modelo que sempre houve, non? De pois unha casa labrega onde tes unha produción de alimentos e asociada a esa produción de alimentos pois unhas vacas que che van dando un pouquiño de superávit para ir facendo. Oxalá. Ademais creo que é o modelo que mellor pode garantizar a ordenación territorial do noso, sabes? Claro. Do rural. Agora que tanto se está falando desas cousas co tema dos incendios.
Ben, falando dos incendios provocados entre moitos factores favorecidos pola seca, a seca este ano afectoulle durísimamente, non, a argandeiras e aos gandeiros galegos. Houve zonas incluso que quedaron prácticamente sen pasto, que tiveron que recorrer ao silo. Ti Sí, hai pouco publicaras unha serie de tweets falando das alternativas ao tipo de produción que se está a facer agora mesmo e que ten como consecuencia precisamente que se agrave os efectos destas secas, que supoño que cada vez irán a máis polo tema da mudanza climática, non? claro, eu creo que é importante o tema da base territorial, é dicir, se tú tes base territorial, pois podes ter aí uns fardos en momentos de seca ou en frío, porque normalmente aquí asociamos, nunca nos pasou ter que dar silo así a finais de verán como moito, pois ao mellor sí, porque pois está todo seco e non hai, pero normalmente asociamos o tema das inclemencias, o sea, do mal tempo co frío aquí, que estamos a Claro, casi metros, entón o silo é para o inverno, pero estamos vendo que estamos entrando nunha etapa donde o clima é dicir, o mal tempo vai vir tamén no brao, porque mal tempo para nós non é este solísimo todo o brao, que non claro. poden os animais estar sin pasto. Claro, se tes unha base territorial, o que digo, vas recollendo un pouquiño de erva e podes ter, pero claro, estamos facendo sempre cálculos sobre o que facíamos antes, entonces calculamos para recoller para o inverno, pero non para o brao. Entonces eu agora mesmo, si no mes de setembro, que máis ou menos calculo que por aí é onde me podo ver un pouquiño máis apretada, eu sei que hai zonas do país que xa están dando silo, Sí. aquí tamén hai algún veciño, compañeiro gandeiro que xa está dando, nós de momento non, temos pasto. O pasto non está super verde, está, bueno, tirando a marrón, amarelo, pero bueno, van tirando. Nós aquí tivemos sorte que aí atrás choveu algo e notouse, posiblemente rebrote. Pero aínda hai un déficit, notase un déficit moi grande nas parcelas. Eu noto cando estou clavando os paus do pastor que entran moi mal, está o terreno moi apelmazado, sin auga, hai déficit de auga. Por tanto, vamos tardar en recuperar outra vez o ciclo das parcelas e dos pastos. Nós, por sorte, de momento, non demos erva a maiores, están facendo o que hai. E creo que é importante, pois, que seguramente se tuviéramos moitos máis animais non poderíamos, teríamos Claro. que xa que estar suplementando. Entón, pois, na Galiza creo, non o sei que noutras zonas do Estado hai gandeirías, creo que de leite, que tiveron que se viron obrigadas a sacrificar animais. Na Galiza creo e espero, porque sería pois moi Vale, grave, vale. que non sucedeu aínda. Pero claro, é que te podes ver, eu imagínome si non tes base territorial e tes un modelo así máis, pois eso, de ter os animais Amoreado. sin saída a pasto ou que sexa, pois claro, non sei, terás que botar contas, é dramático, pero pode chegar a ser así. Ti apontabas unha alternativa para defendernos destes efectos da seca, que era a volta aos sistemas tradicionais, non? De rotación de pastos e tamén de uso do rego tradicional, que era o rego que conservamos de nosas avós e nosos avós, non? Sí, eu creo que, bueno, vai todo unido, é dicir, se tú tes un bon rego, vas ter un bon pasto, ou tes que procurar telo, non só vai depender do rego, vai depender tamén do manexo que lle des. E aquí fíxose sempre, bueno, acórdome de meu abuelo destapando pozos toda a vida, tiña pozos naturais, despois meu pai deulle continuidade, mecanizou un pouquiño máis e drenou e fixo pozos así máis de algún pozo de formigón, cun rego así máis automático que se abre tal, pero creo que é moi importante e sobre todo po que nos ven, é dicir, se eu agora teño unha parcela regada, se teño auga, se teño capacidade de almacenar auga e abro, pois seguramente as parcelas iban estar verdes, Claro. efectivamente, e iba a haber moita máis cantidad de pasto. A eso, se lle sumas un manexo, pois eso, que se está falando agora que é fixador de carbono do solo,
Si lle sumas un manexo racional dos pastos, é dicir, se tú non cansas esas parcelas, se tú respetas o tempo de espera para volver a pacelas ou para volver a segalas, se tú lles vas racionando o pasto ás vacas, que non pisen moito a parcela, tratar ben o teu medio, é dicir, non traballar en contra, sino traballar a favor, tratar ben o medio, pois eso vaiche garantizar ter máis pasto. E vas a chegar a momentos difíciles como o que estamos, pois en mellores condicións, que é do que se trata. Entón eu creo que sí, que as explotacións galegas teñen moitas ferramentas útiles para este futuro así un pouco máis incerto. E é un pouco mirar o que se fixo sempre, que é pura ciencia, que non é outra cousa. Cuidalo, mantelo, poñelo en valor, eu creo que nos vai ser útil. No meu caso, estou convencida. O que pasa é que temos un problema, que é moito traballo, e hai moi pouca xente nas aldeas. Entón, claro, non se E pode un multiplicar. contratar xente das cidades é factible ou require unha preparación e unha mentalización que hoxe non se dá moito? Pois non o sei, a verdade, esa é unha boa pregunta. Sabes que pasa? Que sí que é certo que o agro galego, o sector primario galego sigue sendo bastante pechado, hai xente que decide contratar con moito éxito, pero estas casas así familiares é difícil esa dinámica, sabes? Eu eso vexo máis nun modelo igual máis empresarial ou así granxas máis grandes que necesitan máis mão de obra. Aquí, pois, a cousa vaise sostendo, pois, un pouco por axudas familiares ou axudas de xente próxima, veciños ou así, como foi sempre. Claro, Sí que vexo un pouco difícil a min economicamente, eso é imposible. xa, Sí que hai liñas de subvención que o podes facer ou así, pero aínda así, economicamente, creo que para estas explotacións así pequenas é complicado. Ben, outro golpe que tivestes este ano foron os efectos da guerra de Ucrania, non? Sí, O campo galego hai 40 anos producía 4 veces máis de cereais do que produce hoxe. Entón temos unha dependencia dos mercados exteriores de piensos e de cereais brutal. E como vos afectou, como lle afectou ao sector, e a ti en particular, que alternativas ves ti para este tipo de ondas, de golpes que nos poden vir do exterior? Porque realmente non é unha pois cousa... é un pouco o que falamos, se tú eres capaz de ser autosuficiente en moitas áreas, menos problemas vas ter. E se eres dependente do pienso que che ven de fora, pois calquer vai ben a nivel político, económico, pois vai te golpear. Entón, estamos nun momento en que parece que non se pode garantizar a estabilidade dos mercados nin a estabilidade política, polo tanto teremos que empezar a reflexionar se non será ben volver plantar millo, trigo ou o que sea, porque eso sí que creo que estas explotacións, polo menos por esta zona, hai algunha xente que continúa, pero sí que faise menos, porque é que é o que falamos antes, hai cada vez menos xente, eso dá traballo, estamos falando que moitas destas explotacións están sustentadas por unha persoa en exclusiva, isto hai que dicilo, con todo o que significa a nivel laboral e a nivel tamén de coco que non podes coller ao mellor días, que non, quer decir, que tes que estar moi encima do traballo. É moi Entonces, atado, non? sí, sí, claro. Entonces, si tes que facer sementar millo, recollelo, son moitas cousas. E creo que, bueno, non hai que culpabilizarse, nin ninguén ten que dicir, mira, estamos facendo todo mal, temos as explotacións sin millo, sin tal. Non, porque, bueno, son moitas circunstancias e moitos factores, Claro. pero que hai que pensalo, sí, porque hoxe o principal gasto que ten unha explotación como a miña é o tema do pienso, que se come moitísimos cartos. Obviamente, se ese gasto o podes transformar de outra maneira, iba a ser moito máis rendible. Incluso hai xente que está xa decidindo cebar de outra maneira. Eu, por exemplo, teño unhas xatas foras, as vianesas non lles dou pienso. Están no pasto, comen pasto e o leite da mai, estas explotacións familiares co leite da mai erva, bueno, que pasa? Que despois tes uns obxectivos de mercado que che marcan, bueno, pois unhos xatos
eso está moi metido nas cabezas e témolo moi dentro. Bueno, pois que tes que conseguir unhos xatos de tantos kilos, un concepto así moi productivista do teu traballo. Entonces, claro, para conseguir determinado tipo de conformación corporal do animal, necesitas cebar con pienso, ou polo menos rematar. Claro. Pero eso vai traer moita cola e vai ao fondo da rentabilidade das explotacións. Entón, hai moitas cousas aí, moitas preguntas abertas que hai que pensar, claro. Ben, pois, obrigadísimos porque nos fixeses caso e porque nos respondes as preguntas que nos inquietaban sobre o agro neste momento. E, por último, que visión tes ti da sustentabilidade do funcionamento do agro neste momento en Galiza? Que mudanzas crees que son imprescindíveis e que se están a realizar ou que non se están a realizar? Mira, eu creo que o sector primario galego é fundamental. Se desaparece o rural, non funciona, é disfuncional. Xa é disfuncional hoxe en día porque as explotacións teñen moitísimas carencias e moitas faltas. Si as explotacións que teñen base territorial e gando non existen, os incendios van ser moito máis habituais e van chegar a sitios onde non nos imaginábamos, é dicir, porque ali onde non hai xente e onde non hai gando hai maleza e hai desorden territorial. Das casas labregas tiña que depender a orden territorial, que sempre dependeu e ademais estaba ben feita, un orden absolutamente claro do monte ao baixo, onde había unha ordenación e un uso racional de todo. Había que empezar por aí. Bueno, é que se están facendo moitísimas cousas mal. E despois que a xente nova temos moitísimas trabas para incorporarnos mínimamente, vamos a decir, a gusto, no sentido de que tes que ter as cousas clarísimas, é dicir, quero me incorporar sí ou sí, isto é vocacional, quero facelo, porque son todo trabas, desde as administrativas Parece que fan a mantenta, non? Supoño que sí. Eu estou a pensar que sí, é dicir, porque se aquí non hai ninguén, eles pois poden dispoñer do territorio, non? Como lles dá a gana. En cambio, se estamos aquí, pois o capital, as empresas, se estamos aquí, pois xa teñen un grano no cu. Entonces, é así, en certa medida, non lles interesa. E, de feito, bueno, si miramos un pouco cales son as políticas da administración galega co sector primario, están todas feitas a contrasentido e para liquidalo nun breve espacio de tempo. Considero milagroso incluso, ou chámalle como queiras, que continúe aínda funcionando. Despois de tantos anos, e continuará. E continuará pese a todo porque, bueno, se coñecemos un pouquiño a historia do país e do noso sector primario e todas estas cousas, foise reconfigurando a pesar dos preconceptos que teñamos, do autoodio que teñamos, foise reconfigurando e foi facendo, e seguirá facendo. Non sei en que condicións nin como, pero aí estamos para intentar facer, claro. Por moita forza na tarefa, é unha aperta grande. Veña, moitas gracias, un saúdo. Veña, saúde. De correr ser máis lenta por querer beber o río, polo peso das persoas que pasaron e pesaron,